O próximo martes, día 1, arrancará a campaña de libre marisqueo na Ría de Arousa. Farao nos tres bancos principais, Cabío, Boído e os Lombos do Ulla, aínda que neste último iniciarase en período de probas durante 15 días. Así o acordaron os responsables da Consellería do Mar, co sector, trala reunión celebrada pasada tarde. Aínda que a intención da Administración Autonómica era manter pechados os lombos ante as mostraxes que indican que o marisco desta zona non acada aínda a talla comercial, finalmente accedeu ás peticións dos patróns maiores de comezar a faenar de xeito experimental. A proposta da Xunta, en principio, era que cerrar os lombos do Ulla, abrir Cabío e Boído. Tanto Carril como Rianxo propuxeron que xa levamos a varios anos que o río estaba cerrado, propuxamos de que este ano se abrira, porque xa se regula automáticamente solo. Se non hai nada, a xente vai ir o primer día e pois xa non vai a volver. O que pretendemos con isto é sacarlle peso tamén ao resto dos bancos, e que tamén a xente que quere ir aos lombos e andar a probar por algún sitio diferente dos mostreos, porque os mostreos son orientativos, non é tampouco a 100% o que pode haber. Pois que a xente teña alternativa a poder ir aquí. A parte que os de Rianxo, tanto Rianxo como Carreil, non nos sale moi viable tampouco desplazarnos moi ás zonas de Boído e Cabío tampouco. Transcorridos eses 15 días, valorarase a evolución dunha campaña que non se prevé moi optimista, dada a leve recuperación mostrada polo resto dos bancos. As expectativas son realmente as mesmas que aos outros anos. Se realmente non se fai nada sobre os bancos, non podemos pretender que hai algo máis. Aquí o ano pasado, cando se cerraron os bancos, quedarase nunha cousa, que había uns proxectos de regeneración sobre os bancos, non se fixo nada. Ben o ano seguinte, volvemos con as mesmas propostas, e ao final estamos RQR todos os anos con as mesmas propostas, e vemos que os bancos van a menos cada vez. Eu penso que, dunha vez por todas, hai que empezar a poñer as cartas na mesa, e se queremos recuperar os bancos hai que tomar medidas excepcionales. Esta situación obriga tamén a establecer topes pequenos de 3 kilos de berberecho e 4 de xapónica nos lombos, 3 de berberecho, 2 de xapónica e 1 de rubia no Boído, e 2 de berberecho, 2 de babosa e 4 de rubia en Cabío. Para a fina establecese un límite de medio kilo en cada un dos bancos.